Os bos desexos e as malas enerxías pasaron polas lapas. Galicia vibrou onta noite coa luz das cacharelas espalladas por todo o país, pero esta mañá houbo que limpar. Así traballaban os operarios na praia do Orzán e Riazor retirando toneladas de lixo. Con todo, segundo nos contaron, as 200.000 persoas que ataigaron rúas e areais este ano portáronse mellor e ao parecer deixaron menos desperdicios que outros anos. Acudo cando está a cacharela encendida, lanzas o papeliño, que eu teño aquí guardado nas miñas historias, entón, pois espero que se cumpra, porque o ano pasado sí, cumpliuse. Para min o San Xoán é unha noite meiga, sempre me gusta pedir algún desexo, botar cousas negativas fora. Boa tarde, benvidos ao Galicia Noticias deste mércores 24 de xuño. Hai conmoción en Baleira tralo accidente mortal rexistrado nas últimas horas cunha excavadora. O falecido, un veciño deste concello lugués, morreu tras quedar atrapado baixo a paco a que estaba traballando nuns terreos da súa propiedade. Foi un fillo delo que deu a voz de alarma. O rescate complicouse debido ás grandes dimensións da máquina. Nós temos material de escarcelación, pero claro, en grandes dimensións como son palas deste tipo de tamaño, pois foi complicada. Además había movimento de terra, estaba inestable, entonces houve que primar a seguridade moita vez para retirar o que é o corpo da vítima. Pois aquí o problema é que os coches pasan lanzados que se non se aparta un, pois en un momento vai haber un accidente. Se non desbrozan non se ve nada para girar porque hai unha curva moi cerrada e moi estreita. A min unha vez botaronme da carretera. Son as queixas dos veciños do barrio de San Pablo en Ferrol. Están preocupados pola inseguridade, sobre todo en tres rúas que forman unha U. A velocidade está limitada a 20 km/h, pero aseguran que pasan coches a 90. Din que o peor é que se senten abandonados. A provincia de Ourense lidera o ranking de altas temperaturas case sempre. Iso sumado ás noites tropicais fai que dormir sexa realmente imposible. Agás nunha zona que é unha especie de oasis. Falamos de Xinzo, Baltar, Calvos de Randín e a súa contorna. Ali, a diferenza de Ourense cidade, cando chega a noite, os termómetros caen ata valores máis baixos. Vai máis fresco e os que viven ali agradecen. Por o día, bastante calor. E as noites aquí non é igual, é o que acabamos de decir, non? Que non é como Ourense, el sitio que é moito máis calor. Aunque nosotros venimos del sur, así que lo que sea 5 o 6 grados menos de temperatura de ahí, ya para nosotros es un lujo. Segunda xornada dunha das romerías máis importantes e célebres de Galicia, o Corpiño de Lalín. A parroquia de Santa Baia de Losón volveu recibir hoxe miles de romeiros en busca de respostas ou curacións a doenzas relacionadas coa mente. Durante as procesións, os fregueses puderon pasar por debaixo da imaxe da Virxe, como manda a tradición. Para dar gracias por unha e por outra persona, para pedirlle tamén. Pero para solucionar un problema? Un problema de salud. Pedirlle á Virgen que nos axude todo o ano. Todo o ano xa? Todo o ano, todo o ano. Hai que pedir para todo o ano, está ano que ven. Cae un grupo criminal especializado en roubos a entidades bancarias que tamén asaltou un hotel de Sanxenxo facéndose pasar pola Garda Civil. Nesa ocasión desvalixaron as oficinas e levaron 40.000 euros. E aí comezou a investigación. Os axentes comprobaron que os ladróns subtraían vehículos de alta gama, cambiaban as matrículas e empregaban ferramentas especializadas para cometer os atracos. Todo en cuestión de minutos. Hai 6 persoas detidas por unha vaga de roubos en bancos e negocios de Madrid, Toledo, Guadalaxara e Alacante. E a Policía Nacional detivo un home en Viveiro por intentar presuntamente agredir outra persoa cunha arma branca. Os feitos tiveron lugar no casco histórico da vila en plena tarde nun momento en que as rúas estaban moi concurridas. Descoñécese o motivo da liorta, pero o suposto agresor ameazou outro home cun obxecto punzante e este defendeuse. Tras ser reducido polos axentes, o autor do ataque foi trasladado ao centro de saúde porque el mesmo resultou ferido no incidente. E Baleira, na provincia de Lugo, chora a morte dun dos seus veciños tras quedar atrapado baixo unha pá excavadora coa que traballaba nunha das súas leiras. O rescate do seu corpo foi complexo, longo, máis de 2 horas, es levou os bombeiros liberalo e tiveron que botar man da axuda de tractores e das pás dos veciños. Foi un rescate longo e complexo. O falecido traballaba cunha excavadora de oruga, emborcou e quedou atrapado baixo a máquina que pesa unhas 25 toneladas.
Nós temos material de escarcelación, pero claro, en grandes dimensións como son palas deste tipo de tamaño, pois foi complicada. Además había movimento de terra, estaba inestable, entonces houve que primar a seguridade moita vez para retirar o que é o corpo da vítima. Levoulles máis de 2 horas liberar o corpo e conseguírono grazas á axuda dos tractores e pas dos veciños e o guindastre que mobilizou o concello. Utilizáronse, xa lle digo, medios como tractores, outros tipos de palas, guindastres, para coordinadamente pois intentar elevar o que é ese tonelaxe da pala. A clave esa foi mover a pala con ese tipo de maquinaria. Ao parecer, o falecido traballaba co seu fillo, el escavaba e o fillo co tractor retiraba a terra. Ao volver de levar unha das cargas, xa veu a seu pai baixo a pá. E, bueno, que é do San Bernabé, bueno, que pertenece a este concello, e creo que estaba traballando cunha pala mixta, según poiden entender, porque non sei fijo, e debeu volcar. Na parroquia de Martín, onde vivía o falecido, seguen conmocionados. Todo el día trabajando. Tenía 2 hijos. Entereime polo Facebook, eu non... Pero es asombroso, ¿no? Que muere alguien así por un accidente de tractor, de pala o de cabo, como cualquier outro accidente, pero sí. Tras o aviso despregouse un amplo dispositivo de emerxencias, incluído un helicóptero medicalizado desprazado desde Ourense. Os sanitarios non puideron facer nada por salvarlle a vida, só certificar a súa morte. 3 accidentes en tan só unha semana na mesma estrada. Producíronse na Nacional 550 nun treito de 3 kilómetros entre os termos municipais de Pontevedra e Vilaboa. Foron 3 colisións frontais que volven poñelo foco na alta sinistralidade desta vía. O primeiro desta cadea de sinistros foi no quilómetro 127, unha colisión entre un coche e un camión á altura do termo municipal de Pontevedra. A condutora, unha veciña de Poio de 48 anos, tivo que ser escarcerada polos bombeiros. Resultou ferida grave. Las sospechas son que la señora se le fue el coche y el camión tuvo que esquivarla y se cruzó en el medio de la carretera y no se puede hacer nada. No quilómetro 129, o sábado, 2 turismos colidiron frontalmente por causas que se descoñecen. Varios dos ocupantes tiveron que ser rescatados, 4 deles con prognóstico grave. Fue ahí en el doble carril. Sí, igual. A ver, al final subes rápido y vas confiado y el coche se va en la curva justo. O de doble carril, aí é un sitio que xa ten habido moitas mortes. É un doble carril, a xente debe ir a pinza, danlle gas, os outros invaden o carril contrario e frente a frente. Nas últimas horas, tamén no treito de Vilaboa, foi a terceira colisión ao parecer por unha manobra de cambio de sentido. Aí hai un punto que se suele dar volta, aí no medio, entonces xa non é a primeira vez mesmo que coches que veñen adelantando se encontren que vai a salir un e bueno. Que iban a dar volta aí adiante no cruce, igual non se fijou. Non enterei moito porque eu estaba traballando, pero veñalle outro hacia Pontevedra e xa chocaron. Igual quixo dar a volta e xa chocaron. Despistes e excesos de velocidade, sinais que non son as axeitadas, as causas poden ser moitas segundo os usuarios. Hay mucho tráfico y bueno, las normas de velocidad mucha gente non las sigue, por aquí te pasan moi rápido. Si ten moito tráfico, é unha reta, podes adiantar e sí que ten moito tráfico. É unha vía moi movida. Velocidade, a veces desconocimiento da carretera, despistes pode ser, pero sí, a verdade é que sí que son 2 puntos que hai accidentes. A Garda Civil investiga as causas destas 3 colisións en tan só 3 kilómetros desta Nacional 550. Queixas tamén en Ferrol, no barrio de San Pablo, pola inseguridade, sobre todo en 3 rúas que forman unha U. A velocidade está limitada a 20 km por hora, pero aseguran que pasan coches a 90. O peor é que din que se senten abandonados. O sinal de prohibido apoiarse no poste da luz colocado por un veciño é un exemplo do abandono desta parte do barrio. Estamos sem proteção, sem sinalização buena, porque a gente passa de alta velocidade. Nesa rúa tamén puxeron como unha especie de paso para os peóns para pasear, bicicletas, e foronlles arrancando
non sei, chámase volardos. Os coches pasan lanzados que se non se aparta un, pois en un momento vai haber un accidente. E bueno, aparte deso pasa moita xente da droga, todo por aquí, que tens que estar sempre pendiente dos coches e patinetes. Ahora van nos patinetes, os que van aí van neses patinetes que viñeron ahora modernos e pasan, ¡puf! Poñer un pé da porta para fora de valentes e valentas facendo honra ao nome de dúas das 3 rúas dispostas en forma de U. En días de diario a trasfega de coches é constante e o risco tamén. Nin é o primeiro susto, nin o primeiro golpe. Le golpeou, que foi a mano contrária, mesmo porque a senhora disse que não era de aqui e que não tinha sinalização. Então, assim, vivemos um perigo constante. Entre os que veñen en dirección que non contraria e os que además veñen bastante largados, que veñen hacia aquí, a veces hai algún coche aquí aparcado, non é a primeira vez que igual se o levan por delante, pero sobre todo pola noite. E ali ao fondo, se non desbrozan, non se ve nada para girar porque hai unha curva moi cerrada e moi estreita. A min unha vez botaronme da carretera. As ervas, as matogueiras, empeoran o problema. Que a maleza non permitía ver os edificios de enfrente. Eran moi altos, aparte ratas así de grandes. O meu can colleu algunha, porque cruzan e van para os edificios. Nos pasares daqui isto ten que estar desbrozado, porque mira ata onde chegan as plantas e non víamos para salir. Por ali tampouco, isto porque desbrocei eu. Petaron en cantas portas hai, pero a falta de solucións oficiais, eles mesmos buscaron o remedio. E isto que ves agora estaba de alto como ali, que haberá unha semana que o cortamos pagando nosotros, son 50 euros cada casa, e así estaba todo, nadie se ocupa de nada. Levan anos coas mesmas demandas de desbrozado, de beiravías, de resaltos e de sinalización clara que non se apoien nun poste pola boa vontade dun veciño. Cambiamos de asunto. Unha cuidadora dun centro para persoas con discapacidade da Peroxa non poderá exercer durante un ano. Segundo quedou acreditado, provocoulle queimaduras a unha das usuarias ou duchala coa auga demasiado quente e sen facer caso das súas queixas. A vítima, incapacitada por sentenza judicial, tivo que ser hospitalizada ao sufrir queimaduras de segundo grao no 30% do seu corpo. O caso chegou a xuízo en Ourense. A cuidadora recoñeceuse culpable dun delito de lesións por imprudencia grave. Aceptou a condena dun ano de prisión e inhabilitación por 12 meses para calquera actividade que conleve o cuidado de terceiras persoas. Facer o Camiño de Santiago é todo un reto, tanto físico como mental, pero se ademais coincide que hai unha vaga de calor, a peregrinaxe convértese nunha proeza. Hidratarse ben e evitar as horas máis calorosas son algunhas das claves para vivir e desfrutar do Camiño Tórrido. De seguida falamos con algúns dos peregrinos que estes días chegan a Santiago, aquí no Galicia Noticias. Galicia recibiu oficiosamente o Brán coa noite máis esperada do ano, deixándonos imaxes tan fermosas como estas. Foi un San Xoán marcado pola vaga de calor, que tiña onte ademais o seu día máis caloroso. A festa na cidade da Coruña volveu ser o escaparate por excelencia do San Xoán en Galicia, con 200.000 persoas nas súas praias, pero tamén o celebraron por todo o alto, en Nigrán, en Lugo, en Sarria. Pois como dicimos, cumprindo a tradición un ano máis, Galicia ardeu da man do lume purificador do San Xoán. Miles de persoas celebraron a chegada do Brán e deixaron atrás o vello para poder renacer. De novo neste 2026, os areais da Coruña, onde a festa está declarada de interese turístico internacional, e o de Panxón, no concello de Nigrán, reuniron unha multitude de persoas dispostas a vivir a festa na noite máis curta do ano. Unha noite arredor da que xira unha parte importante do lendario galego, na que o lume serve para deixar atrás o que non queremos e mirar o futuro con esperanza. En Panxón hai quen cada ano repite un ritual que vai máis aló de saltar a fogueira. Acudo cando está a cacharela encendida, lanzas o papeliño, que eu teño aquí guardado nas miñas historias, entón, pois espero que se cumpra, porque o ano pasado sí, cumpliuse. Para min o San Xoán é unha noite meiga, sempre me gusta pedir algún desexo, botar cousas negativas fora, pero hoxe concretamente veño de Ourense, que facía moito calor e aquí estáse de maravilla con esta temperatura.
e coa chegada do sol vai rematando a festa. Na Coruña, o Concello estima que se deron cita 200.000 persoas, delas 100.000 nas praias de Riazor e Orzán, que foron desaloxadas ás 6 da mañá para dar paso aos labores de limpeza. A concelleira de Medio Ambiente, Joia Neira, fixo fincapé na falta de incidentes. Non houbo ningún incidente. A verdade é que foi unha noite tranquila, cos incidentes típicos que pode haber cando nos xuntamos tantos miles de persoas na rúa nun ambiente festivo. Estamos falando de mar, estamos falando de alcohol, estamos falando de lume, eso sempre ten unha peligrosidade, pero non cabe dúbida que tamén os compañeiros de Seguridade Cidadán, a Policía Nacional, os drons, por suposto na persoa de Carlos Touriñán, fan un traballo importantísimo para que todos podamos disfrutar desta noite. A esta hora as praias, tanto do norte como do sur de Galicia, están xa preparadas para recibir a quen necesita e poida escapar do calor. Preto de 400 incidencias foron as que se rexistraron esta pasada noite de San Xoán, a maior parte delas relacionadas con asistencias sanitarias. Unha noite movida por os servizos de emerxencias que, como cada ano, están alerta. Foron un total, concretamente, de 370, a maioría por intoxicacións etílicas, pero tamén atenderon queimaduras e interviron en pelexas e agresións diversas. Por provincias, a Coruña foi a que rexistrou o maior número de intervencións, seguida de Pontevedra, Lugo e Ourense. En xeral, foi unha noite coas incidencias habituais nesta celebración. E, de feito, en concreto, a Policía Local da Coruña desprazábase a primeira hora da mañá a Riazor para mediar nun pequeno incidente. Foi unha intervención entre un mozo que estaba escachando botellas de cristal en plena rúa e un grupo que se sentiu acosado por esta persoa. A liorta non chegou a máis, pero sobre a beirarrúa quedaron os restos dos cristais. Os afectados contaron que en algún momento se sentiron intimidados e que recibiron insultos por parte da persoa que ocasionou este balbordo. Nos venía persiguiendo desde la avenida Buenos Aires, intimidándonos y con las botellas en la mano. A ver, el tío estaba un poco pasado de copas y la cogió conmigo y que partió las botellas. Sí, las estaba partiendo todas acá, frente a nosotros. E atendan, a Garda Civil do Carballiño liberou un home que estivo secuestrado nun domicilio da localidade. Os seus agresores bateron nel, ameazárono cunha motoserra e os axentes detiveron 2 persoas en relación a estes feitos. Xoel. Sí, Alberto, os detidos son precisamente un home e unha muller de 30 e de 28 anos de idade, respectivamente, para os que este xulgado do Carballiño decretou xa prisión provisional por secuestrar e por golpear a ese home. O luns os axentes irrompían nese domicilio para liberar o home que levaba precisamente retido dende a noite do sábado. Presentaba diversas lesións por todo o corpo e el mesmo relatou aos axentes que esas lesións eran froito das palizas que sufrirá, tamén das ameazas mesmo, como dicía, con motoserras, obxectos que os axentes incautaron naquel momento. Agora os 2 detidos están sendo investigados por varios delitos, entre eles detención ilegal, secuestro, ameazas, lesións e tamén tráfico de drogas, porque no momento de fuxir a muller soltou tras de si unha bolsa con 50 gramos de cocaína. Ademais, o home detido tamén se lle investiga por un delito de quebrantamento de condena. Grazas, Xoel. E Galicia non ten nestes momentos ningún incendio forestal activo. Xa está extinguido o lume da Mezquita, que entrou dende Portugal e que calcinou máis de 60 hectáreas. Está estabilizado o incendio da Capela, que afecta ao Parque Natural das Fragas do Eume. Para a súa extinción mobilizaron 3 técnicos, 19 axentes, 29 brigadas, 24 motobombas, 2 PAS, 5 avións e 5 helicópteros. En estes días de calor abafante resulta especialmente difícil en algunhas zonas de Galicia prender o sono. Aínda así, na provincia de Ourense hai lugares nos que pola noite o termómetro semella dar un descanso, Laura. Sí, en lugares como este, no que nos atopamos, no concello de Baltar, os termómetros baixaron a pasada madrugada ata os 16 graus. Houbo 17 en Xinzo de Limia e 15 en Calvos de Randín. Unha sorte de refuxio climático contra calor nunha provincia que leva días sofrindo as altas temperaturas. Non dan tregua nen sequera pola noite, facendo descanso imposible para moitos. A pasada noite a temperatura mínima en Ourense foi de 20,6 graus. 16 houbo aquí, en Baltar. Non é como Ourense, sitio que é moito máis calor. Aquí ainda se vai levando bastante ben, ainda se pode dormir.
4 graus e medio menos que en Ourense, que marcan a diferenza a hora de poder conciliar o sono. Abro as ventanas, pero mesmo así veo o calor do día. Hai que cerrar, pero despois moi ben. A provincia de Ourense leva días en aviso por altas temperaturas, supéranse con moito os 30 graus. En varias localidades roldan os 40 nas horas centrais do día. Xinzo non é unha excepción. Aquí houbo onte 35 graus, pero case 20 menos de madrugada. Unha baixa nas temperaturas nocturnas evidente non só en Xinzo, tamén nas localidades próximas. Ourense é horrible, de medo. E aquí? Ai, aquí estou na gloria. Ademais, teño unha maquiña aquí e poñome aí nese canexunciño as noitiñas. Bueno, aí é maravilla. En este triángulo refuxio das altas temperaturas está tamén Calvos de Randín, onde ás 7:30 da mañá cumpría unha chaqueta e superaban con dificultade os 15 graus. Calquera destas localidades é xa lugar de referencia nunha provincia abafada pola calor nos últimos días. A mí non fai un airiño fresco, estás de maravilla, pero cando ven aí cara ao mediodía, pois, ou ás 4 da tarde ou ás 5 xa vai moito calor. Así é todo, pois refresca, as noites refresca. Cuando se pone el sol, más o menos ya empieza a bajar. Se pone el sol sobre las 9:30, 10, así que de ahí ya bajan un par de grados. Bueno, y tenéis este airecito también. Sí, hoy sorprendentemente tenemos airecito. Normalmente no lo tenemos, pero hoy sí. En Ourense fui el fin de semana, hacía un montón de calor. E foi venir aquí un relajo de comparación. Semella que chegan cambios nos próximos días, na mentres compre buscar refuxio no lugar axeitado. É que a de hoxe é unha xornada marcada por unhas condicións meteorolóxicas que van ir mudando a medida que avancen as horas. E ollo, porque chegan as treboadas. Para esta tarde, a entrada está activado un aviso por chubascos treboentos na montaña e no sur das provincias de Lugo e Ourense que poderían vir acompañadas de Sarabia e tamén aparato eléctrico. Unha situación que está previsto se estenda ao interior da Coruña e Pontevedra, pero xa pola noite. Que tal confirmamos un cambio de tendencia, ben aire frío en altura, empurrado por unha borrasca no Atlántico, iso vai deixar chubascos que poden ser localmente treboentos intensos, sobre todo na montaña no sur da provincia de Lugo, tamén na provincia de Ourense, poden vir acompañados de Sarabia e moi probablemente tamén de aparato eléctrico. Iso durante a tarde, durante a noite, eses chubascos treboentos podense estender tamén ao interior das provincias da Coruña e de Pontevedra. E claro, esta vaga de calor deixase notar en moitos aspectos da vida diaria. Tamén daquelas persoas que estes días fan o camiño con destino a Santiago, Cristian. Xa queda nada para que volva a chuvia, pero a verdade é que en Galicia levamos xa un tempiño cunhas temperaturas bastante elevadas e cunha ola de calor que sufriron especialmente os peregrinos que fixeron o camiño nestes últimos días. Uns peregrinos que ademais tiveron que levar a cabo unha serie de medidas e tomar unha serie de precaucións para chegar ata a meta, ata esta praza do Obradoiro Sanse Salvos e levar cada etapa da mellor maneira posible. Madre mía, hace un calor que cuesta. Sí que es verdad que hemos notado mucho calor, más del que esperábamos. Con moita calor. Así é como viviron o camiño os peregrinos que recién acaban de chegar a Santiago despois duns días emocionantes a parque intensos. E que as últimas semanas trouxeron consigo unha ola de calor con temperaturas que alcanzaron os 37 graus nalgúns tramos. Pero, que fixeron para sobrelevalos? Sí, un poquito por la nuca. Bromas á parte, é importante seguir unha serie de recomendacións para afrontar o camiño sen susto algún, e os peregrinos viñeron ben preparados para a ocasión. Caminando desde tempranito para evitar, que el calor intenso de estos días, que está súper caluroso. Sombrero también, mojarnos la cabeza, nos metimos al río donde veíamos dónde. Beber cada poco y también echarte crema solar, porque si no te va a dar algo con tanto calor. Y sobre todo caminar por la parte de la tierra, porque el asfalto quema mucho los pies. Y luego cuando llegamos de terminar el camino, ducharnos con agua fría, porque si no... Y cuando hay algún bar, pues tomarte alguna cervecita o algo refresco que te refresque un pouco a garganta. Iso sí, hai unha delas que vale para calquera época do ano. Muita fé e muito respeito pelo caminho. O caminho é maravilhoso, mas tem que ser respeitado e feito com muita fé. Sexa como sexa, o que verdadeiramente teñen claro é que pase o que pase, merece completamente a pena. Merece la pena absolutamente.
al final Santiago te va ayudando a dar cada paso, el calor, las fuerzas te fallan, las piernas duelen, pero piensas en la recompensa y todo vale. A parroquia de Santa Baia de Losón en Lalín celebra hoxe o Día Grande da Romaría da Virxe do Corpiño, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia. É unha cita fortemente arraigada na provincia de Pontevedra. Alejandro. Sí, Alberto, e hoxe deronse cita aquí centos de romeiros non só da provincia de Pontevedra, senón chegados dende diferentes puntos de Galicia. E desta hora, como poden comprobar, pois a procesión está a piques de rematar, e moitos, pois, cumpriron esa tradición de pasar por debaixo desa imaxe. Día grande aquí neste santuario que comezaba dende ben cedo, dende as 8 da mañá, con varias misas, e todo isto con altas temperaturas, tamén cun intenso sol, pero iso non baixa as ganas de romería, nin tampouco a devoción. Despois dos actos litúrxicos, pois o que toca é gozar desa parte máis lúdica, acompañado, por suposto, dun bo xantar. Promesas persoais e de parte da familia, saúde, curación e solucións para os problemas é o que viñeron pedir os devotos da Romaría do Corpiño, vidos dende toda Galicia para solicitar a axuda da Virxe. Algúns contanos con emoción e fe o que supón para eles un milagre. Teñolle moita devoción á Virgen do Corpiño e ofrecín á familia a vir a escoitar unha misa. Pero porque che concedeu xa? Sí, de momento sí. Tiña un problema de visión e iba a quedarse cega, según me contou. Foi ao oculista e o oculista dixolle isto non ten remedio. Finalmente la veo ao Corpiño, pedeulle a Virxe e a seguinte vez que foi á revisión dixo estaba eu esperando que me tocara a consulta e nese momento pasou por diante de min como un brillo ou algo así e dixolle ao médico non me traía máis nada que xa vexo perfectamente. No Día Grande do Corpiño, no medio do San Xoán, milleiros de fiéis solicitan a mediación da Virxe para mitigar as súas preocupacións e tamén para agradecer os problemas xa resoltos e promesas cumpridas. A la Virgen que me salvó la vida. Me salvó la vida, me caí de 30 metros de altura. Para dar gracias por unha e por outra persona, para pedirlle tamén. Pero para solucionar un problema? Un problema de salud. Dicirlle á Virgen que nos axude todo o ano. Todo o ano xa? Todo o ano, todo o ano. Hai que pedir para todo o ano, está ano que ven. Pero cada un trae as súas peticións e a súa fe, cada un ten unha fe, entendo que é diferente. Manifestación viva da cultura e tradicións de fonda raíz espiritual e social convertida en marca propia, a Romaría do Corpiño impulsa a festa, a comunidade e as crenzas. E coa chegada do verán chega tamén a posibilidade de contemplar o famoso Mar da Ardora, un dos fenómenos máis espectaculares que ofrecen os mares. En poucos lugares do mundo, entre eles Galicia, poden gozar desta rareza da bioluminiscencia que parece tinguir a auga de azul brillante. Unha empresa de Fisterra ofrece viaxes en barco na metade da noite para poder contemplalo en alta mar. ¿Qué tal? Vamos a ver esas luces. Non son luces, son microorganismos mariños que emiten luz neón ao bater. Imos na súa procura, navegando nas augas da Costa da Morte. Vamos a salir a dar unha volta pola praia da Langosteira, vamos a ir hasta a Serra, hasta a praia de Estorde, vamos a procurar ver o Mar da Ardora. A noite acompáñanos cálida e co ceo parcialmente anubrado. Canto máis escuro e menos lúa haxa, mellor. De maio a setembro, o Mar da Ardora ilumina o océano. Aquí levamos vendo toda a vida, porque é unha cousa que se viu toda a vida. Nunca lle demos importancia porque nunca era unha cousa que non era bo para o pescador, porque fai iluminar as redes, fai que os anzuelos brillen, os sedales, porque todo o que está na agua brilla. Claro, o que nunca viu, pois claro que é unha cousa, a ver, é moi bonita de ver, evidentemente. Bonita e impredecible. Desta volta, houbo sorte. Es increíble. As nosas cámaras recollen o azul eléctrico da ardentía se cadra un chisco máis intenso. Captan a imaxe, pero non a emoción. Compre vivilo para contalo. Yo de Italia. Siempre sorprende el océano. Es verdad. Qué locura. Yo soy del Mediterráneo, entonces para mí es todo nuevo. A xente do povo nunca o viu tampouco.
En casa de herrero cuchillo de palo, non? Ou algo así, non é así o dito, pois é así tal cual. Unha cousa, para que nunca viu, unha cousa moi bonita de ver. De ver é difícil de esquecer. De volta á terra, o porto dorme en Fisterra en silencio. O mar da Ardora brilla aínda no recordo dos que o vimos. Ollo que non é unha flor calquera, é o nenúfar xigante da Fundación Sales en Vigo. As altas temperaturas dos últimos días apuraron a súa floración. Non é algo habitual, xa que normalmente iso sucede ben máis tarde. Trátase dunha flor extremadamente rara que abre cara ao solpor e que apenas dura unhas 48 horas. De seguida vemos máis sobre este fenómeno da natureza tan sorprendente. Será aquí, xa saben, no Galicia Noticias. En vagas de calor como a que atravesamos, a produción do gando de leite diminúe ata en 3 litros diarios por animal. Para minimizar este efecto, nas granxas recorren a diferentes sistemas que conseguen arrefriar o aire. As de leite figuran entre as granxas de vacún onde os animais acusan en maior medida as altas temperaturas propias dunha vaga de calor. Para facerllela máis levadeira ás vacas, os gandeiros recorren a diferentes sistemas, dendo o máis básico ata o máis sofisticado. Hai explotacións onde se arrefría o gando con auga e outras teñen instalados ventiladores e incluso aspas que conseguen baixar o termómetro varios graus. Empezamos montando 15 ventiladores e a día de hoxe debemos ter sobre 24 ventiladores. Estamos cambiando, digamos, estes que son un poquinho de aire forzado aos de aspa, non, que moven moito máis o aire. Temos uns ventiladores e cando fai así calor, pois prendémolos para que funcionen e estén algo máis frescas, máis cómodas. E non se botan polo día fora, porque senón non se para. Nos amañamos fácil, é dicir, regámolas de vez en cando cunha mangueira, porque non hai outra solución. E despois, a solución para que isto estupera ben, poñer, para a miña opinión, expresores por riba sobre a auga suficiente no techo, para que enfriara o techo, entonces habría frescura abaixo. Nas vagas de calor, a produción láctea reséntese cunha baixada de ata 3 litros por animal cada día. Cos sistemas para refriar a temperatura, os gandeiros non só conseguen minimizar este efecto, senón que ademais poden chegar a reducir o número de xornadas necesarias para que as vacas recuperen a produción normal. Baixaban xo mellor en unha semana 10 litros e depois non che recuperaban os 10 litros, che recuperaban 4, 5, 6. Agora esa recuperación é moito mellor, moito máis rápida. Porque comen menos, están moi aflegidas, e bueno, non veñen comer. Ao facer tanta calor, pois están aí apiladas, onde máis fresco atopan. En tempo normal, nós temos unha media pequena, temos unha media de 33 litros e agora son de 30. Non sabes, que a calor, é o que te digo, 3 litros, se non darían 33. De non se aplicaren estes sistemas para aliviar a calor do gando en intensivo, os animais sufrirían en maior medida. Pola súa parte, as explotacións poderían chegar a perder miles de euros en función do número de cabezas de cada granxa. Pois por outro lado, a calor destes días permítenos gozar dunha fermosa imaxe, a da floración do nenúfar xigante da Fundación Sales en Vigo. As altas temperaturas apuraron un proceso que adoita producirse a finais do mes de xullo. Trátase dunha flor extremadamente rara que abre cara ao solpor e que apenas dura unhas 48 horas. Como un agasallo da natureza, o nenúfar xigante da Fundación Sales sorprende cunha floración efémera e extremadamente peculiar. A flor apenas dura día e medio. En ese día e medio, máis ou menos, abre en cor blanca, femia. Antes da apertura ten un olor a doce, como a piña. Ao cabo dunhas horas, pois vai cambiando de cor e de sexo, cambia de rosa, cambia a rosa e a macho. Entón, todo isto é bastante peculiar. Hai 3 xardíns botánicos en España que contan con esta especie. Nocturna, pecha polo día, volve a abrir a media tarde, un pouco así. É unha planta das máis raras do planeta, entón, bueno, xa estamos acostumbrados a ela, pero é peculiar, sí. A floración este ano adiantouse máis dun mes, probablemente pola calor destes últimos días e colleu por sorpresa moitos visitantes.
Vimos a tomar un helado, son de Vigo, sabía que tiña que vir a visitar isto algún día e cando chegamos, pois, sorpresa. Nun acto de empresa en el que estamos conmemorando o Día do Medio Ambiente, tivemos a sorte de que o nenúfar pois está florecendo. Nos sentimos, la verdad, pois moi satisfeitos de estar hoxe aquí na Fundación Sales. Sorte de atopar que o nenúfar floreceu onte, a verdade é que pois gustounos moito e temos moita sorte de telo aquí en Vigo e poder disfrutar desta maravilla. Moi ben. Ordinaria, bonita, además rara, que empeza de un color e acaba de outro. Empeza cun xénero e acaba con outro xénero. Probablemente cada semana haberá nova flor ata o mes de outubro. Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias. Quedan xa co Telexornal e nos volvemos vernos mañá, un poquinho antes das 2. Que pasen boa tarde.